Nada con roubos en coches dos últimos días na Costa da Morte. Está sendo unha xornada excepcional na Coruña pola chegada de 5 cruceiros con máis de 14.000 pasaxeiros entre turistas e tripulación a bordo. Un verdadeiro desafío de coordinación pros profesionais da Torre de Control Marítimo. Reyes. Sí, un auténtico desafío de coordinación, precisión e traballo en equipo porque desde esta altura privilexiada controlan todo ao milímetro, nada se deixa ao chou. A misión dos profesionais que traballan aquí nesta torre de control marítimo é garantir a seguridade, eficacia e fluidez dos barcos nas augas do porto. Aínda non amencera e xa facía entrada no porto da Coruña o primeiro dos 5 xigantes do mar. Pouco a pouco foron chegando os outros, pero antes das 6 da mañá, esta torre de control marítimo comezou a encherse de vida. Nos tiene que llamar con 2 horas de antelación. Nosotros comprobamos en nuestra documentación que se aporta por la Marina Mercante, Dirección General, la Capitanía Marítima y la Autoridad Portuaria que toda la documentación está en regla. Nos asegurámonos de que vayan pola enfilación de entrada, pola súa seguridade, hasta que chegan ao punto de prácticos, que sería, no caso dos cruceiros, prácticos 2, que sería aquí, a altura da bolla do Chino, aquí collería o práctico que o acompañaría hasta atraque na maniobra. A de hoxe é a primeira escala quíntupla en toda a traxectoria do porto coruñés e a segunda maior da historia, só superada en maio de 2014 pola chegada de 6 buques. Este martes, entre pasaxeiros e tripulación, chegaron á cidade un total de 14.548 persoas. Vamos a andar chocándonos, atropellándonos, pero bueno, lo vamos a pasar muy bien. Vamos a conocer un poco por aquí. Muy lindo, está, aparte un día hermoso. Contentos, que veñan moitos máis. Tenemos toda la terraza llena de extranjeros de los cruceros. E para que todo transcorra sen incidencias, alrededor de 150 profesionais forman parte dun operativo especial. Nuestro trabajo en estos días tan especiales quizá es un poco más estresante porque estamos hablando de que si hubiese una emergencia es muchas personas las que tendríamos que atender. Desde aquí seguen supervisando cada movimento e, por suposto, as saídas escalonadas dos cruceiros entre as 2 da tarde e as 9 da noite. Se atendemos a crenza popular, os meses que levan a letra R no seu nome son os mellores para comer marisco. Como abril está a piques